Readmitir os traballadores do Grupo de Emerxencia Supramunicipal de Valga non é unha posibilidade. Dende o Concello aseguran que os seus asesores xurídicos desbotan esta opción, tendo en conta que o servizo xa non existe e que, ademais, non é competencia local. Readmitir os traballadores, pois eu debo de dicir que esa readmisión non se pode levar a cabo. Non se pode levar a cabo porque non existe ese servicio. Ese servicio foi dado de baixa o 31 de diciembre. É un servicio que é voluntario e, como todos sabemos, é competencia da Diputación e da Xunta de Galicia, que son os que teñen que dar ese servicio. Tras estudar a sentenza do xulgado pontevedrés que se deu a coñecer esta semana, os servizos xurídicos xa valoran a interposición dun recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, polo que a opción que está sobre a mesa é negociar unha indemnización. O Concello, en todos os finales de contrato, lle dou unha liquidación, o sea que unha parte que se lle pagou. Pero se hai que negociar, pois, se esa parte que se lle dou é insuficiente e hai que completala con unhas cantidades, o Concello está disposto a eso, sí. O que é o da readmisión, non. Precisamente na sentenza o xuíz indica que a solución é complicada e que debe pasar pola negociación entre os exempregados e o Concello. Bello Maneiro criticou tamén a oposición e insistiu en que o GES custaba ás arcas municipais máis de 300.000 euros ao ano, contía inasumible para o Concello. A parte da oposición, o único que fai é aproveitar políticamente esta situación para cargar contra o equipo de goberno. Paréceme ben que a oposición faga a súa política, pero non hai que intentar enganar aos veciños. Valga decidiu renunciar ao GES a partires do 31 de decembro do 2019 no medio dun crecente conflito laboral cos traballadores do grupo.